Hoxe imos reflexionar sobre a relación entre as artes e a memoria de quen exerceu a represión, a tiranía, a crueldade máis noxenta ou, por exemplo, como se dixo ante aquí, de quen desprezou a Conde Corval non quedou recordo se non é para os maldecir sen embargo, de quen fixo a arte sexa calfose cal fose a disciplina, con autenticidade e para servir as causas xustas o recordo traspasa os tempos As persoas que nos acompañan na sesión de hoxe teñen un currículo ateigado de méritos, de obras publicadas, de recoñecementos. Así que, dado o tempo limitado co que contamos, tivemos que facer un traballo grande de síntese para non roubar de tempo o seu relato. Para falarnos da arte plástica feita en Galicia relacionada coa memoria, está con nos, vai estar con nos, Carlos Bernárdez. E para reflexionar sobre a arte tamén relacionada coa memoria, mas neste caso, feita no exilio, acompáñanos Rosario Sarmiento, a que vos vou presentar agora. É licenciada en Historia, Crítica de Arte, Comisaria de Exposicións, Xestora Cultural, especialista en coleccionismo e na Historia da Arte da Muller en Galicia. Na súa dilatada experiencia profesional, dirixiu a colección de arte de Caixa Galicia e foi sú directora da súa fundación. Dirixiu o documental Muller, Arte, Galicia, que foi premio Luisa Villalta de Cultura e Igualdade da de Deputación da Coruña, Acaba de publicar dentro da colección Grandes Pintores María Antonia Danz. Comisariou e organizou exposicións de artistas como Chillida, Leiro, Picasso ou Maruja Maya, entre outros moitos. Ten colaborado con diversas institucións e participado en xurados de artes plásticas e membro da Comisión de Artes Visuais do Consello da Cultura Galega, do Instituto José Cornido de Estudos, Cornide de Estudos Coruñeses, da Asociación Mulleres nas Artes Visuais, do Instituto de Arte Contemporánea e da Asociación Galega de Críticos de Arte. Así que, cando queira, Rosario. Bueno, eh, bons días a todos. Eh, moitas gracias por esta invitación da Diputación de Pontevedra, do seu Departamento de Memoria Histórica e, por suposto, de Antón Mascato, de todo a súa equipa eh, bueno, a participar nestas jornadas de homenaxe a Xosé Condo Corrual penso que camais con unha obra fundamental como este eh, Fardel do, do Exilio que é unha referencia, penso que ainda todavía é necesario descubrir dentro de todo este eh, abanico importante dos artistas que traballaron eh, para, desde o exilio e tamén desde Galicia para recordar precisamente o que foi ese terrible acontecimento que sucedeu eh, en, no noso país no, no século pasado o golpe de Estado, máis a Guerra Civil eh, bueno, heredeira tamén eh, de outro acontecimento como foi a Guerra de Independencia Ben, cando falamos de arte, de memoria de exilio, Indefectiblemente estamos a pensar na guerra, evidentemente nos conflictos bélicos. ¿no? Guerra, destrucción, aniquilación, eh, son palabras que de alguna manera eh, en pleno século XXI pues pois ainda manejamos y vamos a ir incorporando un poco a nosa memoria de forma automática siempre vamos a asociarlas y asociándolas con mm, nomes de conflictos como fueron la Primera Segunda Guerra Mundial, a Guerra Civil Española está unha imaxe icónica deste guerrilleiro no Cerro Muriano de Robert Capa pensamos en Hiroshima, en Corea en Vietnam esta é outra imaxe de Robert Capa desa nena no exilio isto é unha imaxe tamén menos conhecida de nos fotógrafos menos conhecidos como son os hermanos Mayo tamén exiliados en México é un bombardeo durante a Guerra Civil en Madrid ou esta foto, por exemplo, moi icónica, que foi, eh, premio, foi premio Pulitzer, eh? Pero, e que nos fala de, de Vietnam, ou esta outra imaxe de Samuel Aranda, xa eh, máis moderna, que de Yemen eh, do ano 2011, creo que é, si 2011 foi tamén premio World Press Photo no ano 2012. Ben, Todas estas son imaxes que vimos son evidentemente eh, sinónimas de dor que miles de persoas anónimas e inocentes sufriron e siguen sufrindo. No? Persoas evidentemente que acaban convertíndose nas principales víctimas destes conflictos. Destes conflictos. Víctimas civís, mulleres e nenos sobre os que un pouco a crudeza e cada vez máis sofisticada maquinaria da guerra va ir proxectando o seu poder destructivo. Ben, Pero a guerra, os seus protagonistas, os seus escenarios e as súas consecuencias foron un arte contemporáneo, un tema sobre que moitos creadores, evidentemente, traballaron, denunciando en repetidas ocasións os abusos e as atrocidades e a dor que sempre deixa tras de sí calquera conflicto armado. Pero non será prácticamente hasta finais do século XIX e comenzos do século XX e con moi escasas excepcións cando a maneira máis académica de relatar as guerras como acontecentos heroicos ou grandiosos será puesta en cuestión. Aí temos este cadro de Francisco Pradilla que de finais do século XIX de 1882 é eh, eh, a rendición de Granada eh, Pradilla foi un pintor en ese momento moi reconhecido eh, chegou a ser creo que director da, da Escola de, de Belas Artes de, de San Fernando E aquí, digamos que ese, ese relato da rendición de Granada evidentemente non hai ninguna referencia á violencia, parece realmente que tanto un como outro que se rinde e a que se lle dá pleitesía por ese rendimento non hai ninguna referencia á sangre, ni ao conflicto, ni á guerra é decir, parece que son realmente unos amigos que están casi como se si foran a tomarse xuntos un café Bien. Eh, esta maneira académica de relatar as guerras eh, como, como, esos acontecimentos heroicos, como os decía, vai a ser posta en cuestión por un artista como vai ser eh, Francisco de Goya. Ben, que Goya vai a ser o artista que vai a marcar un pouco as liñas de modernidade deste xénero artístico. No? Nas súas pinturas eh, de, dos levantamentos en Madrid de 2 ou 3 de maio, a lucha con, contra os mamelucos e, sobre todo, eh, os fusilamientos Eh, de, mil, bueno, de 1814, os fixelementos de 2 de maio, eh, van a ser importantes, pero fundamentalmente os desastres de la guerra. ¿no? Os desastres de la guerra, Goya va, vai a denunciar a deshumanización da guerra e vai a dar protagonismo, que digamos un pouco, eu creo que a gran modernidade del, as víctimas civis, ¿no? as víctimas anónimas que van a loitar pola súa liberdade. Cando Goya eh, eh, realiza os desastres da guerra, ten casi 60 anos e vai ser testigo, vai ser testemunha dun dos conflitos bélicos xunto coa guerra civil eh, pois, digamos, máis significativos e máis traumáticos da historia contemporánea española como foi a guerra de independencia. Non? E isto vai a servir a Goya para trazar unha amarga reflexión sobre o que viu e viviu, non? Unha guerra que para Goya en se mesma é un fracaso. Por iso non se pode distinguir entre vos ou malos, entre vencedores e vencidos, ou, como neste caso, entre os que teñen razón ou non a ten, con razón ou sin ela. Porque, al final, para Goya, a guerra é só un profundo drama, é un profundo desastre. Non? Por exemplo, por exemplo, Este é unha dos eh, grabados das obras desta serie, dos 75 grabados, dos guerra, quizá máis interesante. Este é eh, eh, Estragos da Guerra, eh, para un historiador de referencia como é la Fuente Ferrari, di que quizá sexa esta a primeira estea dun bombardeo sobre a población civil de toda a historia da arte. Non? E é Evidente que Goya, se si nos fixamos, isto casi non lo concibe como se si fuera unha puñalada visual, es decir, casi nos está dando como un golpe, ¿no? Cando miramos este esta obra, este grabado, el trastoca as leis de perspectiva, vemos esos cadáveres que están casi como guiñapos como como monecos, ¿no? Tirados no chan, sin identidade, ¿no? Eh, perden os mortos perden a súa individualidade, perden a súa dignidade como persoas porque evidentemente esos mortos xa non existen como seres humanos. Non? Evidentemente, isto é un alegato moi duro eh, sobre esa desolación e morte que produce a guerra, pero eh, pois, casi 100 anos despois, está unha foto de Robert Capa, eh cando fotografía, non dos cinco viaxes que fai a España para fotografar eh a Guerra Civil Española, se os fixades, eh, en ese tamén que se chama Desastres de la Guerra, a idea é a mesma, es ese cadáver volto hacia baixo, eh, sin rostro, como un guiñapo, como un eh, como se si fóra eh realmente ha perdido exactamente a misma a súa individualidade, a súa personalidade, deixa de ser persoa a idea, o elemento que iconográfico, a idea iconográfica é exactamente a mesma que, eh, bueno, que nos transmite nos transmitía Goya en ese grabado. Ben, Goya vai a realizar a serie dos seus desastres da de guerra entre 1810 e 1816, non? Eh, pero él non vai a darlos a coñecer mentres viviu. Eh, evidentemente por temor a represión do novo monarca de Fernando VII el vai a ser tamén un exiliado el se marcha a Francia por temor a iso entón durante toda a súa vida el non vai a facer público esta obra vai a ser o seu neto cando anos despois de el se ha falecido faga a primeira edición dos gravados no ano 1836 que os van a ser editado por a Academia de Belas Artes de San Fernando ben Xusto un século despois da edición, desa de primeira edición dos grabados da guerra, de, dos os desastres da guerra de, de Goya, pois pues, estamos falando de 1936, pois pues, un terrible suceso, outro terrible suceso, vai eh, pois pues, a marcar a historia española, ¿no? que o golpe de estado do 12, a 8 de julio de 1936 eh, contra o goberno eh, legalmente eh, constituído da Segunda República e a posterior guerra, evidentemente, un feito que cambiaría absolutamente de forma moi abrupta a historia contemporánea do noso país. ¿no? Ben, nese momentos, Pablo Picasso é eh, o artista español que ten unha maior eh, proxección internacional. ¿no? E o seu apoio á Segunda República vai a quedar patente cando eh, en xaneiro de 1937, bueno, realmente o, eh, en outubro do 36, vai aceptar o encargo do Goberno da Segunda República para realizar un mural que vai estar destinado ao pabellón español da exposición eh, en París, da exposición de París, Artes e Técnicas da Vida Moderna. Esa maqueta que pode verse ahora no Reina Sofía, no Museo Reina Sofía, en un espazo que está adicado bueno, totalmente a, a este pabellón eh, da Segunda eh, República, este pabellón de París, e, bueno, todo, digamos, a contexto no que se, se gestionou. No? Ben, estos se van a ser os prolegómenos eh, do Guernica, eh? un referente, evidentemente, da pintura contemporánea e unha icona que, evidentemente, forma parte da nosa, da nosa historia visual. No? Eh, cando Picasso vai a recibir o encargo para facer este mural, vai a comprometerse, ademais, na realización dunha serie de aguafortes, isto é importante porque tampouco son moi coñecidos, que van a estar destinados a recaudar fondos para a causa republicana. Iban a ser, eh, se venderían de una, por un precio moi bueno, eh, pequeno en ese, en ese pabellón. E o resultado é esta carpeta, eh, perdón, eh, oh, bueno, non sei se están aquí, creo que non quedaron, perdón, porque isto é es tema informático. Bueno, o resultado da carpeta de soño e mentira de Franco, que son eh, un referente inexcusable agora un pouco de, de falar do, do Guernica. Ben, eh, no Guernica, eh, Picasso, como un musécula fixo o Goya, eh, vai a actualizar ese concepto de pintura de historia, no? E Picasso tampouco foi testigo directo de, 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 de co, o que sucedeu, pero el sí si que vai atopar nas imaxes publicadas na prensa, aquí temos estas imaxes publicadas eh, do bombardeo de Guernica do 26 de abril de 1937, eh, deste devastador bombardeo alemán, eh, e do xornalista americano George Stier, eh, que bueno, digamos George Steele va a facer fincapé en lo que sucedeu aquí. Eh que que era evidentemente Guernica foi o primeiro bombardeo planificado e eh, realizado nunha guerra europea sobre a población civil. Poño aquí este pequeño, este pequeno um, bueno patrocinio de esta crónica que publicou George Stier en el Times, en el New York Times, donde, bueno, fai referencia clarísimamente ao que sucedeu ali. Isto é importante porque estas crónicas, tanto esta crónica que escribe Stier que eh, hai unha película, eh, bueno, que creo que mm, realizada polo goberno vasco, eh, que se chama que o protagonista precisamente é este periodista, Estir, que, bueno, ten, pode finalmente mandar esta crónica terrible do que estaba sucedendo, sabedes que nun primeiro momento se creía que foran os propios vascos os que quemaran Guernica, non? Ben, entón, Picasso, é dicir, non coñece directamente todo isto, pero coñece a través da prensa, a través destas crónicas, e fai precisamente o Guernica, unha das teorías que hai que pinta ese Guernica en branco e negro e precisamente porque esas imágenes que el coñece son as imágenes a través, a través da prensa. ¿no? dicir, hai outras relación, pero eso realmente vai a ser importante, vai a ser fundamental. Ben, eh, só dos meses antes, eh, o médico canadiense Norman Betún vai a chegar a España como brigadista internacional no batallón Mackenzie-Papinot E foi precisamente testemunha do ametrallamiento, isto é anterior, porque isto é do febrero do 37, eh, por parte do exército sublevado de miles de civis que subí o eh, fuxían de mm, a carretera de Málaga-Almería. Eh, fixadevos, isto é menos conhecido, eh? Isto, por exemplo, é como a periodista e eh, fotógrafa eh, bueno, alemana, pero que vivía un prasa, a compañera de, de Robert Capa, Gerda Tabro, vai a facer eh, este reportaxe que vai a republicar eh, en Rigards, na revista Rigards, Algunas de estas fotos fueron también ahí imágenes muy parecidas de capa porque eles fan xuntos este esta viaxe. Ben, pero evidentemente todo isto que nos está falando de que a Guerra Civil española estaba -se a converter que eso é importante, pois pues, nun macabro laboratorio de experimentación que despois se chamaría Guerra Total. Todos estes prolegómenos son importantes porque tanto Goya como Picasso van a ser unos referentes para moi todos artistas, eh, bueno, tanto que eh, de, desde o Xilio, que van a reproducir, van a falar eh, da guerra, da guerra civil, como outros artistas que xa, eh, bueno, con un Xilio máis interior en Galicia, que imagino que será Carlos, que falará despois, como é o caso de Quesada e a influencia fundamental que para ele tendrá, por exemplo, Picasso e, e o Guernica. Ben. E, como vos decía, estos van a ser referentes fundamentais para moitos dos artistas galegos que reflexaron pois, nas súas obras o golpe de estado de 1936 e a guerra. No? a represión, o medo, a morte, evidentemente, e o exilio eh, que producen estos acontecimentos van a ser claves en no posicionamento de moitos destos artistas. No? Son artistas que, además, en Galicia van a eh, contribuir á modernidade da creación plástica no? nestas primeiras décadas do século XX evidentemente Castelao, Federico Rivas, Manuel Colmeiro, Luis Xoane ou Arturo Souto, van a aludir directamente aos responsables do golpe de Estado e tamén á dramática situación que vai a vivir eh, pois, a poboación civil. Non? Bien, unha, evidentemente, bueno, isto é un pequeno mosaico destes artistas que de algún destes falaremos, Capa, Goya, eh, Díaz Pardo, eh, Xeoane, evidentemente, Castelao. Bien, Unha das referencias, evidentemente, máis eh, destacadas é, sen dúbida, eh, Alfonso Rodríguez Castelao. ¿no? Castelao vai ser elexido deputado eh, nas eleccións de febreiro de 1936 e vai a participar activamente na campaña pola aprobación do Estatuto de Galicia. Bien, o golpe de Estado e o inicio da guerra vai el, o lo a, a sorprender en, en Madrid, El será máis ser evacuado posteriormente con outros intelectuales, e eh, eh, artistas e escritores a Valencia e ali vai a publicar no ano 1937 os seus álbumes eh, Galicia mártir e Atila en Galicia que vai a completar con o último álbum da súa triloxía que son Milicianos que xa vai a editar en Nova York no ano 1938. Ben, nesta triloxía e eh, Castelao vai facer Expreso a súa postura en defensa da República e vai a denunciar evidentemente a represión, a dor e a morte que estaba sufrindo o seu país, que estaba sufrindo Galicia. Bien. O historiador José Manuel López Vázquez afirma que desde o punto de vista estilístico isto é Galicia mártir, non enterran cadáveres, enterran semente, eh? lo mismo con esa Bola Berund milicianos, ben, pero vamos a Galicia Marti. Bien. Tanto en Galicia Marti, onde inclúe bueno, a, pues, a derradeira lección do mestre, eh, e non enterran cadáveres, enterran semente, como Atila en Galicia, con estampas como antes morta caldraxada, estos son enterran cadáveres, estas antes morta, antes morta que, que aldraxada, donde hai unha referencia clarísima a ese grabado, a ese Verún, dos caprichos eh, de Goya. ¿no? Ben, eh, hai evidentemente esa referencia a Goya, ¿no? por a utilización, en todos eles, dun dibuixo primitivista, donde el, de alguna maneira, eh, Castelao vai a xogar, coa insenuidade, un pouco consciente, evidentemente, que leva a potenciación dos medios pictóricos como as luces e as sombras. E, evidentemente, como, como Goya, como fixera Goya nos desastres, Castelou plasma ese mundo de dor, ese mundo de sufrimento e de soidade. Evidentemente, son escenas moi crudas, moi aterradoras, eh, da guerra e desas consecuencias sobre a población civil. O eh, outro álbum é que xa iba a eh, publicar en Nova York, un álbum posterior do ano 38, Milicianos, o seu estilo xa é un poquinho diferente, un pouco distinto. Non? Hai aquí unha vocación máis expresionista, utiliza unha linguaxe igualmente efectiva, pero quizá máis moderna, liberdade, e eh, antifranquista, este outro dos, das estampas, Eh, aquí vai a Xea Castelao a engadir dúas novedades. Non? A primeira é un pouco o tratamento da paisaxe, que acaba tamén un pouco a mesma virulencia expresiva que a súa figuración, o vemos aí no fondo da imaxe. E por, por outra, esa potenciación do trazo e un pouco da materia, non? que é bastante distinto do anterior, onde era unha digamos, unha forma de expresión moito máis rápida, moito máis instantánea. Bien. Una mirada eh similar a de, a la de Castelao, es eh sobre o que estaba sucedendo, sobre o que estaba acontecendo é a de Federico Rivas, ¿no? Federico Rivas eh era fillo de unos comerciantes acomodados e vai a, a mostrar desde moi pequeno unha gran afición eh polo dibujo. E eh con 1908, con apenas 18 eh, anos, bueno, vai a mirar a, a Buenos Aires, no? a Buenos Aires. Allí vais a empezar a traballar como dibuixante e ilustrador. Eh, bueno, eh, colabora con medios como papel, tinta, despois vai a trasladarse a París en 1912, e eh, desde aí xa publicará eh, en, en xornais aquí en Galicia como Faro de Vigo, o Pobo Galego E no ano 1916 vai a gañar eh, unha plaza no concurso de concurso publicitario para o xabón e no de Pravia, que quizás sea bueno, pues a referencia que todos os historiadores conhecemos máis, un pouco esas imaxes das mulleres eh, desos anos de, de, de Rivas. Non? De, digamos como gran eh como gran director de imaxe de dous de, desta de, de empresa. Menos coñecidas son estas obras, todas estas eh imaxes, estas obras pertenecen á colección do Museo de Pontevedra. Está aí Ángel Estibla que lle deu, bueno, pois pues, moitísimas gracias por deixarme estas estas imaxes que eu non non tiña coñecía solamente de velas aí nesa nova estructuración que fixédes no museo. E eh Estas, eh, estas imaxes, eh, eh, que, bueno, comentaba en unha en un, entrevista moi interesante que lle fixeron a Ángeles, que son, eh, eh, cando estoupa a, a, a guerra, eh, o, inicio de, o, o golpe de estado o inicio da guerra, pues Rivas eh, Monteagudo está en Boeu, xunto con outros eh, con outros artistas, como Maruja Maru Mayo e outras eh, persoas. Entón, evidentemente, vai vivir de primeira mano eh, toda esa represión tremenda ¿no? e que vai a reflectir precisamente neste álbum que se, eh, que se llama Visións Galegas vai so yugo da falange e eh, Ángeles comentaba que precisamente hai eh, nestes eh, debuxos que fai Federico Rivas unha referencia expresa a algunas persoas que, digamos, bueno, pues de su círculo máis próximo, como era José de la Torre López, ¿no? que formou parte da, da última corporación republicana precisamente en Boeu e foi asesinado no ano 1936. Bien, outro autor importante, importantísimo dentro de todo este contexto, é Arturo Souto, ¿no? Arturo Souto tamén vai a participar de unha maneira moi activa na propaganda republicana eh, con dibuxos, cartéis e ilustracións que vai, eh, Arturo Souto vai a publicar en revistas como Mono Azul, como O Buque Vermello, Nova Cultura e Hora de España. Ben, entre todos, eh, eh, a aportación de Arturo Souto evidentemente destaca o seu álbum eh, de Buxos da Guerra. No? Este é un álbum que está publicado en Valencia tamén no ano 1937 e son unha serie de grabados nos que eh, Soto Souto vai aludir de unha maneira clarísima a morte e a represión da, sobre a población civil. No? Hai unha representación da violencia eh, moi crúa, no? a través da utilización dunhos trazos eh, moi incisivos e rápidos, Eh, hai unha abundancia tamén aquí de sombras, un pouco dentro do estilo que eh pictórico, moi característico de Souto, eh que tiene dan, ese marcado a parte de ton sombrío eh expresionista, Eh, recrea a veces tamén con un ton bueno, eh melancólico, terriblemente triste, non? O que estaba sucedendo, ese ambiente sórdido, eh de loita, de tristeza, de morte, de de desesperación. Esta tamén unha, unha bueno, esta é unha estrella de bombardeo, tamén do, eh, pertenece á colección do Museo de Pontevedra, pero está todo dentro dese contexto terrible e dese estilo rápido e expresionista e forte con que recrea recrea Souto. Precisamente esta obra, esta escena de bombardeo, foi tamén exhibida en ese pabellón español da exposición internacional de París, eh, que foi inaugurado 12 de, de suyo de 1937, onde tamén se pudo ver, entre outras obras, Guernica. Ben, eh, Luís Xoane, vou un pouco rápido porque vexo que senón non vai darnos moito tempo, vai a participar tamén activamente na campaña para conseguir a aprobación do Estatuto de Autonomía en xuño de 1936. Non? Vai a diseñar, como todos, bueno, vos coñecedes, ou unha serie de cartéis para, eh, bueno, pedindo sí ao plebiscito. Pre, eh, bueno, tras o inicio eh, da guerra, tras o golpe de Estado, Mishoane é amenazado directamente de morte, eh, vai a terse que, que agochar hasta que vai a lograr a fuxir a, a Lisboa, fuxe eh, fuxir co seu irmán a, a, bueno, a través de Lisboa para embarcarse para Buenos Aires o 28 de setembro de 1936, E en Bos Aires vai a despregar, eh, e xo é ainda un nome moi novo, unha intensa, eh, en principio, unha intensa actividade a favor da República, vai a denunciar, evidentemente, as víctimas da represión, entre as que s atopaban por as noticias que vanlle chegando a él, eh moitos dos que se están chegando, dos exiliados que están chegando, pois pues en esa tremenda represión dos primeiros momentos de, eh, da Guerra Civil en Galicia, a moitos dos seus amigos, el un pouco quere reflexar en obras como esta que está feita no ano 1939, a guerra, ese baile macabro, no, de de, de esqueletes, a esos amigos seus, a esos que están eh, a morrer. Pero evidentemente Esta é es unha das obras capitais de, na que eh, Xoane eh, bueno, pues quere, digamos, facer patente o que estaba sucedendo, que son 13 estampas da traición. Isto eh, está feito por Xoane ao comenzos do seu auxilio eh, en Bos aires en Argentina, eh, en 1937. Esa portada, é es terrible, é imaxen que alude directamente a Franco con ese puñal que ten na boca manchado de sangre. E aquí, evidentemente, eh, Xoane quere falarnos do de, desacougo e a morte que está presente non? en cada uno destos dibuixos eh, donde quere mostrar evidentemente ao mundo o que está sucedendo esa represión e esa, e esa, e esa morte non? que consecuencias dese golpe de Estado e, e da guerra que se está produciendo en Galicia Bien. Evidentemente, unha das imaxenes para mí máis tremendas é esta Impuxeron a Cristo na escola non? vemos aí esa imaxe de semestre morto no, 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 no chan con ese eh, charco de sangre con ese, ese crucifixo ao fondo e que de alguna maneira nos remite eh, pues, sabemos a moitos deses mestres e mestres que foron eh, bueno, depurados e mortos directamente asesinados simplemente por, por ser xente que instruía eh, a xente ¿no? que facía o seu, o seu traballo Bien. e tamén esta obra Tricornios, Tricornios eh, foi utilizada eh, como foi portada dunha re, de, de, bueno, dunha volandeira dunha revista que se chamou Resol que utilizou, se utilizou como propaganda na República neses momentos e, e esta eh, imaxe de Tricornios era, foi a portada. Ben, aí vemos un pouco ese trazo gozo que de alguna maneira pode recordarnos tamén esas obras de milicianos de Castelao, pero tamén penso que pode aludir a ese coñecemento que xa en ese momento Xoane eh, tiña pues, do gravado da vanguarda alemana, da Otto de Diggis, destos artistas eh, bueno, pues, in, importantes, Gross, Frank Messerel que el conhecí que de alguna manera leva a esa, a esa obra. Bien. Evidentemente, outro dos artistas importantísimos eh, para falar desos de eh, de homens que eh, reflexan e que forman e que, digamos, fan una, un traballo expreso na súa obra do que está a acontecer, do que eles veron eh, en, en algunos casos directamente e outros na súa memoria, é Manuel, Manuel Colmeiro. Ben, Manuel Palmeiro, eh, como Xoane, outro dos protagonistas desa primeira vanguarda histórica en Galicia, do movimento renovador, eh, fai esta, esta serie de dibuixos titulada Terror en Galicia, isto é do ano 1936, casi do comenzo eh, da guerra, e ele vai a describir con ese trazo rápido, e casi como un, como un apuntamento, non? esa dor, a morte e a destrucción que produce a, a guerra, esa aldea que está suxetando a cabeza do marido do fillo morto. De alguna maneira, fixádevos que estas referencias iconográficas volven a repetirse. Vemos, se si recordamos aquela imaxen de Samuel Aranda, de Anai, desa de, de fotografía da guerra de Yemen, que estaba esa Anai co fillos, esa idea un pouco da pietá que moitos artistas, incluso, bueno, artistas contemporáneos en Galicia, como é o propio Leiro, non? en algunhas das esculturas, volve un pouco a esa referencia iconográfica. Aquí vemos esa idea de Anai que recolle o fillo ou marido morto, non? tiene esa inmediatez do testimonio vivido. Ben, xa vemos aquí os mortos na cuneta, o fusilamento, ben, perdón, Isto xa son do ano 30, eh, 37, eh, porque la vai a chegar a Buenos Aires, creo que chega en decembro de 1936. Estas xa son obras que el vai a hacer, estos dibuxos xa en Buenos Aires, pero que el sigue, eh, digamos, eh, recordando de unha maneira moi viva o que viviu de primeira persona en Galicia, non? que estamos, bueno, pues, un pouco a Soidada e esa despedida da guerra, no, desas slices que despiden os fillos que marcha quedan sin eles, ese tremendo eh, exilio obrigado eh dos nenos, no? E tamén van a sorprender outros dibuxos xa que ten como un carácter case un pouco máis surreal, pero que o título tamén é ben, ben, ben claro, no? Tiráronos ao mar. Isto é do ano 1937, donde... Colmeiro falle casi como un pequeno guiño, unha pequena referencia de alguna maneira con un certo reflexo casi surrealista. ¿no? Bien, pero en xeral estas obras evidentemente nos están reflexando esa pegada do conflicto e representan evidentemente o sofrimento que estaba a vivir Galicia. Bien, o que é realmente claro é que a Guerra Civil vai abortar en Galicia o desenvolvemento pues, de toda unha seración de artistas eh, algunos deles van a morrer o comenzo da guerra por defender a legalidade de vixente a legalidade republicana, como é o caso de Francisco Miguel, Francisco Miguel é un artista pouco conhecido, incluso eu tratei de, de buscar alguna diapositiva pero bueno, casi non atopei eh, e ternei unhas imaxes moi malas é un artista moi interesante ele eh, o asesina no comezo da guerra servil, tipo na, na librería na Coruña, é un hombre de, dunha gran fortaleza intelectual, dunha gran carga intelectual, o asesinan perto de Carballo e e cortan as mans. É un pouco como esa referencia do artista, como farán despois con Camilo Díaz, Díaz Baliño. É un nome digo que é interesante de recuperar, se fixo no, no Círculo de Belas Artes de Madrid, fixa non xa fai moitos anos unha exposición que tivo pouco éxito, pero fai unha pintura surrealista moi interesante, un pouco na liña de, de Lugris, que seria bueno, pois un dos artistas importantes a, a recuperar. Non? Ben, Eh, outro artista, evidentemente, outro dos hombres que tamén eh, morre eh, asesinado eh, en este inicio da guerra é Camilo Díaz Baliño. Ben, Camilo Díaz Baliño eh, eh, foi pintor, ilustrador, escenógrafo, todos sabemos que foi un gran intelectual galeguista. Camilo formase na Escola de Artes e Oficios de Coruña, despois vai a trasladarse a Madrid. Eh, vai a traballar en Madrid tamén outros puntos, pero en 1920 xa vai a, a trasladarse a, bueno, a vivir e a traballar eh, en Santiago de Compostela aí vai a, a traballar como director artístico do Concello desde o ano 1924 non? Vai, Camilo vai a ser detido ao comezo da Guerra Civil como Francisco Miguel, vai a ser detido a finales do mes de suyo de 1936 e vai a ser levado a prisión non? Eh, Allí, bueno, me que todos coñecedes é eh, o protagonista do libro de Manolo Rivas sobre o lápido carpinteiro o no lápido carpinteiro se vai a referencia a ese a ese pintor a ese pintor e Camilo, é unha homenaxe a Camilo ben ali, eh, cando está nesa cadea que penso, se non recordo mal, son os baixos do propio Concello de, de Santiago donde ele traballaba eh, ali vai a dibuixar estos retratos perdón, estos retratos eh, que están feitos a lápiz, fixados que son unos retratos moi inmediatos de todas esas persoas, de todos esos homens que estaban ali como unha especie de corredor da morte, decir, todos eles sabían de alguna maneira que iban a ser fusilados, que iban a, ser, que iban a morrer. ¿no? E bueno, pues Camilo ten a fortaleza de pintar todo iso con ese eh, dibuixo rápido que non ten moita, eh, digamos, interese, moita carga artística, pero evidentemente unha importante carga emocional. Esos textos que están aí escritos, parece ser que foron, eh, bueno, eh, escritos por... Eh, en cargo do seu fillo de Isaac Díaz Pardos posteriormente. Isto forma parte agora do legado de, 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 de familia de Díaz Pardo que está eh, na cidade da cultura onde en algún momento estuvieron expostos ahora creo que bueno, pois pues por temas de conservación están, están guardados. Ben. Eh, de azanos, o que é interesante que, e isto un pouco meténdome casi no territorio de Carlos que falará tamén, imagino, de, de Isaac, pero sí que é interesante, por iso traigo esta, esta imase en esta obra, Eh, dez anos despois, en 1946, o seu fillo Isaac Díaz Pardo vai facer unha homenaxe explícita ao seu pai en esta cadro, nos afogados. Chama os afogados porque estamos falando que non, non, no ano 1946 era difícil facer unha, eh, bueno, titular de unha maneira moi expresa ese, esa homenaxe, pero se os fixades, estes afogados que están aquí no primeiro término e no que dese Homem que leva que leva os, os, os homes vamos, que, que, están portando ten un tiro na, na sien de alguna maneira está reflexando e está facendo unha alusión moi directa á morte do seu pai eh, aquí, bueno, estou iríamos moito máis, moito máis polo miúdo se si faláramos da obra pero evidentemente hai mm, un eh, recordo moi claro a los desastres de, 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 Bueno, al, al, al fusilamentos de 3 de maio eh de Goya, nesa camisa blanca, nese fogonazo de luz, no que incide esa figura no primer plano, está dividido en tres planos, es decir, en tres zonas, un pouco dentro de esa estrutura, de esa figuración muy clasicista que que Díaz Pardo trabajaba, pero o que interesante é es facer eso. E o propio Isaac eh, escribiu un texto eh, facendo alusión nesta obra claramente a que era esa homenaxe ao seu pai eh, paseado, ao seu pai eh, fusilado. Ben, outro dos artistas tamén eh, interesantes, outro dos homens que van a hacer unha referencia clara a ese eh, horror que viviu, pero neste caso desde os campos de, Vamos a ver campos de internamento, pero que foron casi unos campos de concentración en Francia, no concreto en Argelère-sur-Mer, que é eh, Uxío-Souto. Ben, Uxío-Souto eh, vive a experiencia destes campos de internamento en Francia e o exterior, y o posterior exilio, el ten sorte, pode exiliarse en México. É eh, eh, un escultor formado na Escola de, de las Artes de Madrid e bueno, vai exercer a docencia primeiro na Asturias e posteriormente na Estrada. Cando eh, o coinicio da, da Guerra Civil vai a marcharse a zona republicana, vai a marcharse a, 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 bueno, a traballar como profesor a Igualada e unha vez rematada a guerra, como moitos, eh, eh, bueno, como máis de 500.000 eh, persoas, homes e mulleres, vai a eh, bueno, pois, exiliarse a través de ou a través das fronteras francesas, a Francia. En este, esta foto é a foto de un fotógrafo, de un fotoperiodista francés, unha foto non moi boa, de Argelés Surmer, eh, de esas, esos que vai despois a facer eh, os xeos vai facer o xeano exilio, no exilio mexicano. El ten sorte, eh, está prácticamente unos meses en Argelés pode marcharse, pode salir de alí eh eh a topar, bueno, pues un visado, un, un para poder marchar a México, pero ese recuerdo tremendo de esas casi eh bueno, en este en este campo que era unha playa, que vivían en unas condiciones terribles, eh chegaron a ver 125.000 persoas, ¿no? Aí vivindo en unas condiciones absolutamente inhumanas, ¿no? E estas son un pouco os recuerdos que fai nesa noite no campo de concentración eh? Eh, que realmente é realmente tremendo eh, porque reflexa pues, esa tristeza esa soidade de, de, de todo o que viviu está feito con esa, eh, bueno, pues, ese estilo máis figurativo non? donde marca un pouco os perfis anatómicos de aí, digamos, a súa formación tamén como, como escultor pero realmente o, a masaxe é eh, tremenda no? de, de, de do que viviu ali. esta é outra das imaxes. Ben. Mario Fernández Granel. Bueno, Mario Fernández Granel é eh, outro artista destos da primeira desta xeración, digamos, totalmente perdida eh, por, la, por o inicio da guerra e polo exilio. Mario Fernández Granel quizá menos coñecido que o seu que o seu irmán, que Eugenio Fernández Granel. Ele eh, este, eh, Ele tamén foi un pintor surrealista, eh, igual que o seu irmán. Eh, foi militante do PON, do Partido Obreiro de Unificación Marxista, e vai a ser detido ao comezo da Guerra Civil. Non? É condenado a morte, pero finalmente vai a concederse a liberdade tras sete anos de prisión. Precisamente na cadea el vai a facer estas ilustracións, isto está feito na cadea da Coruña, estas ilustracións para, para un libro e tamén estas outras, no? dentro deste estilo eh, bueno, pues surrealista, son realmente eh, fermosísimas. Esta é unha imaxe del o día que sale da cadea na Coruña, en 1948. Está aí, penso que é unha desas de eh, mulleres que está aí, debe ser a súa muller. Ben, el vai a emigrar a eh, Venezuela, eh, en no ano 1957 ali vai a traballar como cartelista eh, diseñador gráfico pero vai a facer, o que é interesante que fai no ano 1977 é unha exposición onde vai a incluir estas, estos cadros entre outros moitos onde sigue facendo expreso ese recordo do vivido durante os acontecimentos terribles da guerra no? entón 20 anos despois, el sigue Eh, pensando, transmitindo o que foi a, eh, a cadea, o que foi a prisión, xa con un estilo evidentemente marcado por, por a súa linguaxe surrealista eh, máis tranquilo, pero o recordo evidentemente sigue estando eh, próximo. Ben, eu quería simplemente rematar moi rapidamente, cinco minutos, pero bueno, facendo de alguna maneira, estamos en Pontevedra e non quería deixar de falar de dous artistas, uno deles moi querido para mí, como é Leopoldo Novoa, e, e Jorge Castillo, que son dous artistas que tamén exiliáronse, exiliáronse e tamén fixeron cada uno, digamos, un, desde o seu estilo, desde a súa maneira, de traballar unha referencia expresa eh, a morte, a destrucción, a guerra e o exilio. Bien, Novoa, eh, bueno, sabemos que todos seguramente coñecedes que el vai a emprender coa súa familia tamén o exilio a, a, a americano a Montevideo a Buenos Aires, despois viu en París, pero bueno, ese exilio eh, eh americano en Montevideo vai a marcar un pouco a súa, súa trayectoria, a súa vida. El, eh, perdón, Na década dos anos 90 vai a mostrar unha serie que eh, vai a facer unha serie esta moi interesante que, bueno, eu na exposición que comisaría bueno, precisamente para o Museo de, de Pontevedra fixe moito fincapé nesta serie por a importancia que ten unha serie que ele chamaba Next Time the Fire eh, unha frase tomada do Apocalipse que máis ou menos quere dicir, pois cercano ao fogo, cercano á destrucción, non? e ele fai aquí unha... trata un pouco de transmitir nesta obra esa visión un pouco sobre o mundo desesperanzado, ¿no? a destrucción, a guerra, el coloca esos arames, coloca ahí que precisamente eh, queren falar mm, das cinzas, desa poboación, fai unha referencia, unha reflexión a partir dos sucesos que ele viu, que escoitou, da guerra de Bosnia a Herzegovina, de todo o que estaba a suceder, de esos campos de refugiados, e ele vai a leválo precisamente aos seu, seus cadros, non? con ese, digamos, ese mm, interés por facer unha pintura que, de alguna maneira, pues, ensalzaba o caos, a destrucción e un pouco a dor e a rabia do que estaba a suceder. E al igual que Leopoldo, xa remata un pouco con esta, bueno, con este, esta obra de Jorge Castillo. Castillo é tamén outro artista que marcha tamén moi novo, tamén exiliado a Argentina. Castillo é un pintor de corte bueno, figurativo, neo, marcado tamén un pouco por un peso da, dos sonos, do nirismo e o surrealismo. Pero hoy vai facer esta obra no ano 1966, que eh un pouco en pleno franquismo, eh se atreve a facer a facer isto a a raíz de eh, o o bueno, do que sucedeu en Palomares, ¿no? Ben, non sabedes que no mes de Xaneiro dese ano, un bobradero americano pues, durante unhas maniobras de adestramento vai a perder un pouco a explosión das, das bombas atómicas, a famosa foto de Manuel Fraga eh, bañándose na playa de Palomares. No? Castillo vai estar impactado por este suceso e realiza este tríptico Palomares, no? que é unha obra, bueno, como vedes, de gran formato e o truxen, porque tamén, de alguna maneira, aquí eh, facemos casi como unha volta ao inicio. Isto, no? evidentemente, está moi marcado, tanto por o cromatismo, como un pouco pola idea eh, de obra de grandes proporciones, evidentemente polo Guernica, ¿no? por esa idea tamén eh, de morte, de destrucción, que está aí moi patente. ¿no? Bien, é la que utiliza tamén esos seres antropomorfos, si bueno, de alguna maneira no tivera este problema y pudiéramos ver eh, agravado de soño e sueño, perdón, en mentira de Franco, veríamos como tamén Picasso, en esos grabados utilizaba unas referencias de esos seres antropomorfos que Castillo también toma porque al final los artistas van de alguna manera en esa memoria que todos temos eh pues incluyendo esas referencias. Y esa a partir de esas formas un pouco pseudomana quiere transmitir pues también un pouco a denuncia o desasosego E, e o medo tamén o desamparo o que estaba sucedendo porque realmente non se sabía en ese momento había unha censura obviamente informativa tremenda e a xente tampouco sabía o que estaba sucedendo e iban a ser as consecuencias desa red de actividad que había que caer a no mar, no? Ben. Eh, situao ese gris e negro, no? Como falábamos co co O Guarrica, e o que interesante porque esta esta obra tampouco moi coñecida de, de Castillo, quizá Castillo sea coñecido por outras por obras tamén eh, magníficas, é eh, un artista moi interesante, eh, estuvo, eh, foi seleccionada para a seg eh, segunda documenta de Kassel do ano 1968, con lo cual foi unha obra que prácticamente podeis eh, ver antes eh, fora de, de España que aquí. Con isto sería un pouco, creo que, Paseime 10 minutos, intentei ir o máis rápido posible. Eh, Sería un pouco esta visión realmente rapidísima, porque isto poderíamos falar moitísimo, moito máis detenimento de moitos destos artistas. Algunos foi pasar así casi como unha exalación dese posicionamento destes eh, homens, eh, non mulleres, eh, que desde o exilio fixeron, digamos, unha carta absolutamente de posicionamento frente á guerra e ao dolor e á destrucción. ¿no? Así que moitísimas gracias eh, pola vosa atención, pola vosa presencia, un sábado a estas horas, que é moi cedo, e nada, quedo a vosa disposición para calquera cosa. Moitas gracias. Vainos acompañar agora Carlos Bernárdez, Pois, Carlos vai nos falar da arte plástica feita en Galicia relacionada coa memoria, e historiador da arte, comisario de exposicións, e desenvolve o seu labor como ensaísta de temas artísticos e literarios. Ten obra publicada sobre os animais fantásticos na arte medieval galega, sobre Maruja Mayo, Luís Seoane, ou sobre a arte galega no contexto europeo dos anos 30, obra na que desenvolve boa parte da temática que lle encomendamos na organización destas xornadas. Das súas publicacións en catálogos e comisariados destacan os publicados sobre Laxeiro, Colmeiro ou sobre o retrato en Galicia entre 1890 e 1950. Crítico de arte no suplemento Faro da Cultura do Faro de Vigo e en Sermos. Vende publicar unha historia de arte galega na que realiza un achegamento a imaxe artística do país desde as mámoas e os petróglifos até as tendencias estéticas das últimas décadas. E, como dicía anteriormente, vai nos a falar da arte en Galicia relacionada coa memoria. Vale, moitas gracias polo convite, a Antón en particular, por, porque é un tema que, que para min é moi estimulante. E só unha cuestión é que precisamente o tema do que vou falar non é un tema sobre o que teño escrito nada, ou casi nada, senón máis ben, obviamente, sobre o tema que falou Rosario que é o tema de, de arte vinculado á Guerra Civil. Intentarei non repetir cosas que xa saíron aquí. Eh, centrándome eh, no que se me pediu, que foi exactamente a memoria da República e a Guerra Civil nas Artes Plásticas da Galicia do Interior. E nun período de tempo moi concreto, que é o período que vai desde o momento da Guerra Civil ata a primeira posguerra, porque eh, a arte do período final non a vou tratar, sería, sería de, outro... Outro, é outro espazo e, e outro contexto, é dicir, o que se referiría a arte que, que enlazaría coa obra, por exemplo, de Conde Corval, ¿no? que, eh, do final do franquismo, eh, non vou tratar iso, sino que vou fazer pues, unha especie de pescuda detectivesca sobre como se pode detectar en determinados espazos, espazos concretos, espazos entendidos como espazos de vitais e de, tamén espazos de terror e de destrucción, e como se pode detectar esa memoria en un momento en que a memoria pública é imposible, que é na primeira posguerra. Eh, o primeiro espazo sería o momento da Guerra Civil e no momento da Guerra Civil en Galicia obviamente non se pode expresar públicamente esa obra. Algúnha obra que aquí referiu Rosario como as obras de Colmeiro feitas antes de exiliarse efectivamente Colmeiro marcha nos últimos días de 1936 chega a Buenos Aires nos primeiros días do ano 37 eh, pero hai unha serie de obras que xa saíron aquí esa serie de terror en Galicia que son que están feitas eh, en Galicia. É dicir, que o diferenzan notablemente en ese sentido das outras obras que foron referidas aquí, as obras de Castelao, as de Luis Joane, as obras de Cándido Fernández Mazas, as, do, as obras de, de Arturo Souto, que están feitas no bando republicano, ou xa directamente no exilio. É dicir, e a, e, e realizadas no contexto da propaganda eh, do, do goberno republicano como álbum de Xoana que se foi referido aquí. As obras de Colmeiro, en principio, a primeira parte, logo sí, el xa se incorpora ese contexto de loita antifranquista, de loita pola legalidade republicana desde, desde o exilio de Buenos Aires, a comezos do ano 36, de 37, pero as primeiras están realizadas en Galiza e son, nese sentido, algo distintas porque a datación e a referencia non? e o contexto galego. Sería un primeiro contexto, non me vou parar moito máis nel, Aquí xa se referiron algunhas delas. E o segundo contexto é a prisión, entendida eh en dous sentidos. A prisión e o est, o digamos o o extremo, o, o límite dese proceso que é o campo de concentración. É, é dicir, o límite sería o campo de internamento e a destrucción masiva entendida nun sentido que nos vai levar ao campo de concentración nazi como precursor, eh, todo este proceso eh na neste momento. Eh, neste contexto tamén saíba aquí a obra de Camilo Díaz Baliño brevemente indicar que o caderno de Camilo Díaz Baliño eh, é un caderno que ten un sentido para mí moi especial porque expresa eh, claramente unha vontade por parte do autor e isto é moi característico da arte, arte, entendamos, do testemunho plástico, para facelo máis xenérico, do testemunho plástico do, da represión in situ, no momento e no lugar. É dicir, o característico d'isto é un proceso que ten que ver moito coa modernidade e que ten ver que ver moito co contexto da represión. Eu penso, por exemplo, en eh, Foucault, en e eh, e castigar. É dicir, no fondo dese de contexto. Aí, que é o que ve? Que é o que ve Camilo Díaz Bariño? Que reproduce Camilo Díaz Bariño nestas obras? Eh, ou na famosísima, bueno, o coñecido de Casal, non? que está aí. Que o que fai? Realmente fai algo moi interesante. Non fai simplemente un debuxo de un compañero que van a asasinar ou que van estar represaliado. O que fai un testemunho en un sentido descriptivo e utiliza unha linguaxe descriptiva que é a linguaxe da represión. E, a, ben, se si alguén, quen coñeza a obra de Foucault sabe de que isto va a falar. É dicir, de que fala? Fala de, de do carné. Fala de do perfil eh, do perfil do eh, de, do numerado da víctima que ocorre? que el o que fai é darlle nome e aquí saí o tema de nomear e borrar non? que é un tema característico por exemplo da idea do campo de concentración os nazis as, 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 persoas que estaban detidas non eran persoas non eran chamados homens eran chamadas figuren eran, eran bonecos eran, eran pezas non eran seres humanos. En ese sentido, os eh consciente inconscientemente, eu creo que no fondo hai unha consciencia eh de de, de desenvolvemento eh do eh, dos actos, é eh, dicir das persoas, o que fai é eh, dar testemunho De feito este caderno saiu antes de que as asenasen, foi recollido por unha señora, creo recordar, que yo dá a familia de de Isaac, eh, é dicir ele está dando testemunho dese de feito. Por lo tanto, é algo que non é simplemente eh pasar o tempo en prisión. É algo eh concebido como como un proceso cultural, en sentido de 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 de, de resposta contra, eh, contra unha situación. En ese sentido, por lo tanto, eh é un buen exemplo de de como eh o presidio e ese perfil descriptivo que aparece aquí é utilizado para un contradiscurso por parte dos, das vítimas, neste caso. Non? É decir, de dar... Outro exemplo desto é este outro artista galego menos coñecido, Benito Prieto Cousent, que foi un escultor, fundamentalmente, galego, nacido en Ribadeo, que sobreviviu. Nacer ano ano un, que sobreviviu a este terror, estivo preso en Tui, no ano 36, e morreu o maior en Granada, onde se instalou en Andalucía en o 2001. Pero Preto Coixet fai tamén retratos en prisión documentando con precisión eh, eh, tamén ese momento e esa situación. No cárcere de Tui pon o nome, os, as persoas que, os que, eh, que, están, que coñezo, que os editara eh, Enrique Acuña, me parece, eh, hai anos nun caderno sobre a memoria, moi interesante, eh, aparecen cos nomes, Manuel Estevez Gómez, Jerónimo Rodríguez Rodríguez, Fernando Martínez Freiría, é dicir, aquí estamos, damos testemunho desta realidad, deste efeito. É dicir, concretan, e polo tanto, hai unha actitude que é eh, consciente que, de desenvolver eh, un, un proceso contra eh, ese terror e contra esa, esa realidade. Un eh, levamos dous, é dicir, un que pasei moi brevemente por el, o espazo do terror que recollía que estaba no, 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 no que contou Rosario, fundamentalmente, pero que, que tiña esa singularidade na obra de Colmeiro, que estaba feita aquí. Eh, eh, non, non, non era simplemente a memoria dese proceso, por lo menos parcialmente. Un segundo, ese primeiro elemento de esparzo carcelario, E, eh, e a reacción deste tipo, digamos que descriptiva eh, na liña de, do de que decía de, de de da ficha, no? O a ficha policial é a contraficha, a que fan Prieto Cousent ou a que fai Camilo Díaz de Maliño. Eh a que tamén se referiu eh, Rosario que era de Granel. Eh vou na, vou me parar un pouco, Nela, brevemente nos cadernos de Granel, de prisión Granel, eh Mario Granel eh era moi novo, naceu no 14, por lo tanto tiña 20 e poucos anos. Sí, e pico anos, 24. Sí, sí, son, son os compañeros, si, sí, si, sí, coñezo. Eu ele veía este, estes este, este debuxos tímenos nun proceso expositivo hai moitos anos. Hai, eh, creo que, 15 anos. Eh, o, o que fai Granel eh, en prisión é algo moi interesante, eh, pero é distinto. Pero tamén ten que ver con un contradiscurso. É dicir, este retrato de seus compañeros que pon os nomes... é eh, eh, Parrondo e toma no cárcere que comparten cárcere con él el, el estivo preso ata no 42 se si non le lembro mal na, no cárcere da Coruña que, eu teño anotado ata ano 42 A tono 42. Ben, é, é o mesmo, non, te maior importancia. O que si sí é certo é que el retrata a dous compañeiros. O retrato é moi distinto ao que vimos antes, a maneira de enfocar, pero tamén é distinto ao que estaba pasando na arte en ese momento e na maneira de concebir o retrato no, no primeiro franquismo, no que vai ser é dicir, a ampulosidade o retrato entendido como, como un discurso eh, de, de referencia historicista eh, académico contra ese mundo a espontaneidade o mundo que representa este tipo de trazo e a maneira de entender eh, a arte granel que, que é certo que estaba moi ligado vai estar moi ligada a estética surrealista, pero que fai, fai no con unha frescura e con unha maneira de moi atrevida na súa planimetría, digamos, non, totalmente moderna, este, hai que entender que son é algo que está feito no, na, na cadea, é dicir, está feito con un caderniño. E, e, ten esa frescura, ten ese, ese sentido, que eu creo que tamén é un contradiscurso, porque o que fronte ese ensanzamento, ese tipo de academicismo, o que fai el, eh, eh, realmente contrapor tamén un discurso plástico que é unha maneira de entender a vida e unha maneira de estar situado fronte a esa realidade. Logo, obviamente, ten outros aspectos na, nos interesantísimos cadernos que fai en prisión, ilustra libros de amigos, presos tamén, eh, fai, eh, fai cartas pintando a súa noiva, é dicir, eh soña coa, coa coa liberdade e fai todo un, un unha hai algúns máis eh, dramáticos como este, pero hai outros que teñen un sentido máis lúdico, que teñen que ver con ese con ese digamos que esa escape escape, non, De, da a liberdade, aí están eh a unha carta a súa noiva, que logo foi a súa esposa, eh? Es decir, hai todo un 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 onirismo eh vinculado obviamente á experiencia vital e á esperanza da de sair desa de situación. Aí están ese tipo de obras. Non me paro moito máis. Logo, el recrea, Rosario tamén fixe unha referencia a iso, recrea ese mundo máis tarde dunha maneira bastante distinta e por iso non me vou referir a ese contexto, ao contexto dos anos 70, no que el recrea eso, eh, ese eh, recordo dunha maneira moi distinta. Vedes, políticamente, porque aí están os símbolos nazis, é dicir, xa o recrea de outra maneira distinta. Isto son décadas despois. A memoria eh, dese efeito é eh, reelaborada eh, e, obviamente, nun contexto en que iso se pode expresar de outra maneira tamén. Obvia, eh, eh obvio eh, que ese, ese, xogo está aí. Ben, por último, a esa observación dese terror carcelario do sentido do cárcere como espazo, estou falando de espazos, deses espazos da de, de, represión, é o campo de internamento. En Galicia hai campos de internamento e neses campos de internamento hai testemunhos realmente eh, está de algo que é recorrente na historia dos seres humanos nesa situación de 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 represión e de encarceramento que é a deixar ese grafiti, deixar esa memoria, eh, de de, de de da nosa existencia. Eso faise de maneira eh, impresionante no no cárcere do Mosteiro de Oia, onde hai onde se conservaron moitos deses grafitis trouxen aquí algúns fotos, fotos feitas a partir de fotos dun artigo que publiquei hai dous anos ou así, no que se ve pois, pues, un calendario dun preso que está eh, utilizando ese tipo de memoria de grafiti, outras son debuxos nas paredes, como este avión de guerra, e ou aquí algo moi parecido que facía Granel, pero fano directamente ali, é dicir, utilizo... non que se ven os emblemas da falange cos símbolos nazis nas paredes da, dos, eh, do... feitos por, feitos polos represariados. Este grafiti, é dicir, é moi interesante porque enlaza con todo o sentido da, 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 da imaxe plástica nos campos de concentración e nos campos nazis, por exemplo, que, es que hai testemunhos estudados de todo ese proceso brutal. Eh, e no, no caso do Mosteiro de Olla, por lo tanto, é moi interesante porque enlaza con toda esa, esa percepción. Eh, no que aparecen os nomes das persoas, outra vez esa mesma maneira de entender eh, que eses seres humanos que están ascritos a un non lugar, a un sitio que é un burato negro, eh, que é o campo de concentración, intentan deixar testemunho de que eles son seres Eh, con vida e que teñen eh, non son esas figuras que dos nazis, non, non son eses bonecos dos nazis, son seres humanos concretos. É eh, dicir, en ese sentido eh, diría que mm, o que fan é pensar a imaxe e eu desde fora o que penso e que podía resumir un pouco a idea desta conferencia en pensar a imaxe de pensar no destino da, violencia. É dicir, pensar a imaxe e, e, eh, o que está aí como testemunho eh, na obra destes artistas. Eh, esta tradición brutal e algo presente, no pasa, está no pasado. As veces é moi difícil de detectar no pasado porque o testemunho do pasado, pois claro, é borrado. E sobre todo estas cousas que non é considerado como arte, nin era considerado como documento a conservar históricamente, pero hai nos. Hai un excepcional que tiven a sorte de ver, hai pouco ademais, que, e, que me lembrou todo este proceso, que é o testemunho dos cárceres da Inquisición en Palermo, da Inquisición do Virreinato Español. No século XVII. Durante máis de cento e pico anos conserváronse eh, os testemunhos dos presos da Inquisición, algúns de grande calidad artística, por certo, e con os textos eh, filosóficos, eh, escritos en latín e en romance, con, con obras de arte auténticas nas paredes que se conservan no eh, Palacio que foi Palacio da Inquisición en Palermo. Esta é unha parede, podes ver aí. Son obras do século XVII, principio do XVIII é unha auténtica e, e claro, cando vingo de olla, a relación estaba aí e estaba tamén noutros que teño estudado en algún caso dos campos de concentración nazis tamén, todo ese proceso. Podes ver que é o mesmo, é decir, isto aí está esa presenza de, de ese sentido de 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 que non son figurantes, que son persoas que que, polo tanto, teñen eh, neses trazos riscados das paredes eh, queren, eh, de alguna maneira, afondar eh, no, no, no elemento histórico e no vivencial. Non? É dicir, que, polo tanto, queren que esa parcela da humanidade que decía Walter Benjamin, non? que estaba presente en este tipo de obras, esa parcela da humanidade este aí, aí, elocuente, que fale, Outra, poño unha última para que vexades un pouco. Isto ademais, que que é a boca do inferno, non? Eh, a boca do inferno de toda de toda tradición iconográfica apocalíptica eh está aí presente nas nas obras destes destes arti, artistas, algúns artistas, hai algún te, Recordo que hai algún caso que se con, sabe que era algún era artista, non? En algún caso, pero moitos obviamente escritores ou intelectuais e logo xente do común, obviamente, de todo tipo, de profesións. Ben, Acabo con este espazo. Decíamos que había un espazo que era o espazo do terror inicial, o espazo do, do momento da represión, o espazo do cárcere que nos leva ao canso de concentración ou internamento no extremo, eh, no extremo da violencia, eh, e que é o extremo da modernidade, porque eh, realmente aí eh, estaríamos eh, na, no que é o século XX. É dicir, pensemos eh, no que no que comentaba Adorno de, no, de escribir ou, eh, ou de eh, de facer cultura despois de Auschwitz, non? É dicir, esa idea, ese, ese extremo. Nese extremo estamos no espazo, no espazo da, do terror, do cárcere e eh, do campo de concentración. Un terceiro elemento é eh, eh, o outro lado, é dicir, é eh, o do artista que é reclutado no bando fascista a forza. Eh, Galicia é o que pasa con moitísimos, Urbano Lugres é un caso, Laxeiro é outro caso. E, simplemente vou por un exemplo que é un testemunho excepcional, eh, que é o caso de Laxeiro. Esta obra de Laxeiro é eh, un autorretrato. E Laxeiro, neste autorretrato, que ten unha enorme forza, presenta a sí mesmo en eh, 1938 nun lugar concreto, Cangas de Narcea, está na fronte de Asturias. Na fronte de Asturias, onde retrata a moitos compañeros, por certo. Eh? E neste retrato, el pon, este son eu, no ano 1938, 22 ou 3, que quede claro que día, eu, eh? casi nos pon ahora, este son eu, eh? no ano 1938, 22 ou 3, Cangas de Narcea, Asturias. É dicir, un eh, soldado no bando eh, franquista que eh, la xeiro ese momento enlaza co seu discurso autorreferencial anterior el levaba tempo construindo autorretratos nos que puña as veces esa frase son eu que teñen que ver con toda unha maneira de construir o identidade na arte europea de entreguerras, hai moitos artistas que utilizan autorretrato nun sentido autorreferencial moi profundo no período entre entreguerras, penso, por exemplo, Max Beckman, é un dos máis coñecidos, pero el faino nunha liña que el iniciara a cli... comezo dos anos 30, era moi novo, nace no ano 8, eh, en la 1908, para que nos situemos tamén na idade do, da persoa, e el, eh, polo tanto, está eh, reformulando esa construcción que xa estaba en marcha na obra del, ese son eu, eh, vinculada a a un contexto moi concreto. O contexto que decía, mañá me pegan, mañá me, xa me poden pegar un tiro, pero queda aí o testemunho dese día e hora, non? Eh, día eh, el lugar mm, onde estou. Ese, esa frontalidade, esa a expresión, eu creo que in, eh, indica moi ben esa idea eh, que quería decir. Por lo tanto, nese sentido, eh... Se o suxeito recoñece esa imaxe, el mesmo afirma, son eu, non? O suxeito recoñece, recoñecese esa imaxe, claramente, e establece un diálogo con esa imaxe. E eh ao mesmo tempo eh hai sempre unha certa incomodidade nesa esa escisión, ademais esa certa incomodidade está tamén no contexto en que se sitúa, un soldado rapado, eh, do exército franquista eh, e, eh, eh, polo tanto, ese xogo de, de duplicidade que sempre xora, eh, xera o autorretrato está de unha maneira moi especial que eu creo que ten que ver co tema eh, que estábamos aquí tratando. Non dicir, con esa idea de, de, de referencias á memoria. Ben, E por último, eh, vou facer alusión a tres obras, unha xa se referiu Rosario, por iso non vou insistir moito, que é a obra de, de Camilo de Isaac de Azpardo, eh, na que aparece a referencia ao pai, polo tanto, concordo co, co que se comentou ela, non vou insistir, pero vou nasituar situar no que, no que é argumento meu. O último elemento eh, que quería comentar, é a última parte, é o uso de imaxes que eu denomino eh, imaxes cifradas ou memoria cifrada nun contexto durísimo estamos estou falando fundamentalmente dos anos 40 ata 50, máis ou menos imaxes cifradas que quere decir obviamente, aquí saiu o tema é, é decir, o cadro de Isaac de Pardo é unha imaxe cifrada no sentido de que ti ao que ves aí é unha paixón ou unha escena de, de afogados e dentro dunha tradición iconográfica que está na na liña da, da do mundo clásico na representativo. Agora ben, se se o colocamos no contexto vivencial sabemos o que se comentou aquí, o pai, a morte, o asasinato, todas esas cuestións. Vou por outros dous exemplos dese proceso. Un é de Urbano Lugris Eh, aquí tamén eh Rosario citaba a a a a a obra de Uici, Urbano Luis bebe de Witsi, é eh, dicir, coñece a obra de Uici en na Coruña e, e o estilo de de é un estilo que se sitúa dentro do que podemos denominar realismo máxico, eh, na, na, na tradición do libro de Franz Roth en alemán que, de Realismo Máxico, publicado e traducido no ano 20, traducido ano 27 ao español, e que coñecían todos, todos os pintores galegos do, do momento. E, e de aí bebe a, a tradición de Urbano, ás veces se di de onde procede a arte tan extraña de Urbano Luís tan singular, bueno, é singular, efectivamente é singular, pero ten moito que ver con eh, o mundo de, de, perdón, de Uici, de Francisco Miguel, perdón, de Francisco Miguel, quería decir, Uici tamén, é moi interesante, pero de onde bebe claramente é da obra do realismo máxico de Francisco Miguel, que é un dos pintores asesinados na Coruña no 36. Pero ben, vou por un exemplo moi interesante. Esta obra eh, titulase Tríptico de San Gonzalo, segundo Álvaro Cunqueiro. Esta obra, por detrás, non teña foto por detrás, pero por detrás ten a referencia a, a, a un texto de Álvaro Cunqueiro. É un texto, creo que de flores de año mil y pico de ave, falo de memoria, eh? no que hai eh, unha referencia a, a, a lenda de San Gonzalo parando os normandos, non? a furor e eh, normandor un libera nos domintal. Ben, eso. Eh, ese mundo eh, recreou Cunqueiro de manía fermosísima eh, en ese texto, que é desta época. E Cunqueiro eh de eh, Lugrís utiliza o tema de Cunqueiro para construir un tríptico a flamenga, así un tríptico. Eh, eh recollendo o tema da lenda de San Gonzalo eh, eh a boca de eh, unha balea que é cunha especie de boca infernal, recordar as bocas que nos aíu por aquí, todo ese mundo de referencias. Pero o o que me interesa de isto non é eh, analizar o cadro agora que que podría ser moi interesante pero non é o objeto desto, de, de esto, sino un pequeno detalle que algún a mellor se observou. Eh, este. Este é memoria cifrada. Que vemos aí? Unha estela discoidal eh? a, a estilo irlandés, non? Ese, ese tipo de estelas. Pero debaixo hai un... Hai un un non é unha, unha, non é o símbolo nazi eh? senón que o símbolo dos ultreia da mocidade galeguista dos anos 30 é decir algo que para Lugris era moi próximo aí estaba pois, ese símbolo está asociado eu creo que a, a Xaime Isla Couto e ese mundo, non? É dicir, é, utiliza unha referencia cifrada, que é unha cita, é unha cita, claramente. É unha cita de memoria, da, de que memoria? Da memoria galeguista e da memoria republicana, da memoria do período anterior. É dicir, está aí, presente. É unha maneira de é, de dicir, bueno, para quen entenda, aí está, para os meus amigos, para o meu cenáculo, se si queremos, de acordo, e para o meu cenáculo da resistencia cultural galeguista do, de, da primeira posguerra, pero hai unha referencia que está aí, el xoga con ese tipo de, de referentes, é dicir, está aí presente esa memoria, utiliza esa memoria. Eh, tanto, eh, cando, cando este tipo de discurso, eh, Lugris está utilizando un, un referente da cultura, da tradición cultural galega que é negada nese momento. Non é a primeira vez que o fai, non con sentido de memoria, exactamente, pero fai no bastantes veces. Por exemplo, rec eh, recollendo trazos da tradición literaria galega, que era eh que era en ese momento prácticamente negada, por exemplo, recordo un tríptico que fai do Berbés de Vigo e ao lado pon Martín Codax e un libro e pon Martín Codax, está facendo a referencia neo trova Unha referencia trovadoresca que enlaza con neotrovadorismo que é do pouco que queda da poesía galega de posguerra, porque é do pouco tolerado visualmente, físicamente nos anos 40, que fan os poucos escritores que escriben algo en galego nos anos 40, que poden publicar algo. Poemas neotrovadorescos como os que fai, Bolza, perdón, como os que fai aquí Filgueira Valverde en, en Pontevedra, non? É dicir, casi como carxas, así como, como xogos da lingua rara. Eh? É dicir, pero que está na memoria, na memoria eh, de, de iso. Aí está un exemplo de iso, Martín Codas. Non? É dicir, polo tanto, está dentro de unha tradición o, o extremo, é dicir, eu aí busquei o, o trazo da memoria, pero bus, podría buscar outros trazos, no, no cadro anterior. Busquei ese trazo cos Sultreia e con esa memoria, pero poderíamos buscar outras que nos situarían que como si, nos situarían a, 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 a Lugris como un neotrobador como un neotrovador pictórico como un pintor neotrovadoresco. que é unha lectura, ollo, porque é unha maneira de entender o contexto de Lugris e que está facendo Lugrís. E e conto eso porque e aproveito para comentarlo que creo que teño un pouco de tempo, conto porque Lugris estivo en una exposición sobre os anos 40 que estivo no museo eh Reina Sofía E Lugris estaba co seu cuarto do bello mariñeiro, magnífico cadro, pero colocado cos, cos fascistas na exposición. E logo no catálogo, publicación eh, densa e, e algo confusa, e se chamaba eh, eh, con título dun, dunha obra de Max Schaub, Campo Cerrado, Na exposición, Campo Cerrado moi ben intencionado, non o duvido, pero descoñecendo absolutamente o autor e o noso contexto. E entón aparecía como un artista próximo á estética fascista. É dicir, claro, non se entendía que o realismo máxico de antes da guerra, no que el bebe, non ten necesariamente que estar vinculado ideolóxicamente a posicións reaccionarias, e, e, non tiña por que ser así tampouco no contexto alemán anterior onde aparecen ese tipo de obras e entón asóciase a un contexto e, e realmente lese a obra dos nosos artistas lese, digo, con te intención a idea de ler a arte dunha maneira que distorsiona desde o meu punto de vista a percepción dun artista que eh, está necesitado aínda de unha lectura eh, que o sitúe eh, ben no contexto cultural no que da resistencia cultural galega. E entón, eu creo que esa idea de, de que un artista neotrovadores con ese sentido pode servir para, para iluminar algún aspecto desto. este creo que é un cadro neotrovadoresco este, claramente. Eh, no, non teño nin a mínima dúbida. Este verbés quedou ano 43, por certo, estamos nun momento en que eh, eso é, é máis evidente, non? máis claro. Ben, eh, polo tanto, eh, compre lembrar esa idea que a cultura galega que estaba nese, mm, en ese proceso de construcción no período anterior da Guerra Civil, como aquí xa comentou Rosario, eso es, es, estoupa por todos lados, no ano 36, e entón deses anacos eh, eh, esparexidos es desa realidade cultural hai que reconstruílo ese quebra cabezas de outra maneira eh? e, e como se pode eh, dese contexto da resistencia dunha maneira distinta non? é dicir eh, polo tanto a miña idea é que igual que a nosa cultura eh, moderna era negada eh, é decir, eh, eh, dicir a idea deste tipo de obras ten ese elemento salvador de de salvador da memoria tamén non? ese elemento salvador no sentido de que eh, proxectase o pasado no futuro É dicir, colle esos elementos do pasado para proxectálos. E ese, como se proxecta ese pasado? Non só so na memoria literaria desde a Idade Media, sino na memoria vital vinculada ao proceso republicano que se vía no cadro. En esto, non? En esto. o proceso republicano que estaba no cadro anterior, é dicir, que está aí, dicindo larvadamente, estamos aí, no momento que poidamos, isto saída de novo, e eh, eh, poderemos volver de... Neste sentido, eh, vou lembrar simplemente unha anécdota para completar isto. Unha anécdota que yo oí de oinde, viva voz a Isaac Díaz Pardo respecto a Urbano Lugris e o tema da inscripción aos espazos que comentábamos antes. Eh, un, a min comentoume que ele estivera falando de, de Arturo Souto, non ele estábamos falando de Urbano Lugris, falando de Arturo Souto, comentaba como ele lembraba que, que Arturo Souto pouco antes de morrer principio dos anos 60 estivo en Santiago, veo a Galicia coa idea de a ver se si podía volver de feito, esa é a orixe de que hai, haxa moitísimos cadros dele por exemplo, en a colección de Vigo que quedaron aí, porque el marchou a México e morreu eh, eh neses en ese, en meses Entón, eh, que eh, Arturo Souto a principio do ano 60, falo de memoria, eh, 60, 59, non sei, por aí, eh, expuxo dos Reis Católicos en Santiago. E non o coñecía ninguén. A memoria estaba borrada, absolutamente, totalmente borrada. E, e que entra, Isaac entra na exposición a saudar a Arturo Souto, un señor xa de certa idade, eh, maduro, que está ali coa obra despois de toda a trasectoria de Arturo Souto, non? que ninguén sabe quen é, como se espén, que está o pintoriño de aí, de, ah, na, no, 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 hotel que expón aí uns cadros. non? Ben, e, e estaba con Urbano Lugris. E Urbano Lugris non se atreve a entrar e ponse a chorar. E dille que non entra, porque lle dá vergoña presentarse ante un exiliado, decía Isaac, con ese dicindo onde estiven eu e por que, non? Estiven onde está ese, ese drama, esa escisión, ese, ese golpe, non? Estaba aí presente en él, firmemente. Eh? Tiña que ver con o máis profundo vital del. Ben, e un último caso que vai servir para redondear o, o discurso de hoxe co que quero acabar. Esta obra que temos aquí é un alzado dun deseño do arquitecto Manuel Gómez Román que está na Fundación Penzol, no arquivo de, da Fundación Penzol e que está exposto neste momento. É dicir, eu, eh, eh, está, hai unha exposición agora na Fundación Penzol e outro día pois, coi unha foto de móvil ali, estiven eh, neste, nesta obra. O que me chamou a atención, obra que sabía dela por, eh, por, por alguna publicación, eh, pero que a que non prestara toda a atención e cando estaba pues, intentando elevar este discurso un pouco detectivesco eh, que, o, que, que foi o que me formulou Antón porque en realidad era, era buscar eses, eses puntos do, do casi desconhecidos eh, nesta, nesta, pescuda de detectivesca de, de texuesca, eh, eu sabía e non era para min descoñecido que esta obra era homenaxia ao Seminario de Estudos Galegos que en realidade o que era era o alzado dun proxecto de sede para o Seminario de Estudos Galegos Ben, o interesante desto podría ser eh, normal Si esta obra que é idéntica es que facía en outro momento nese historicismo neobarroco, tan característico de de certo galeguismo dese de momento, eh, Manuel Gómez Román, que foi na clandestinidade de presidente do Partido Galeguista, que foi unha unha persoa que sempre mantivo esa extrema dignidade no seu papel com, compatibilizado con ser o arquitecto da burguesía eh da aristocracia da Sardiña de Vigo, eh? Eh, de toda eh eh de toda de toda a a, a sociedade de viesa, pero compatibilizaba con unha fidelidade profundísima, non, a ese sei, ideais que o levaron a presidir o partido na clandestinidade. Ben, o interesante é que esta obra non é dos anos 30, que sería o momento en que o Seminario de Estados Galegos estaba poderia aspirar a ter unha nova sede hipotética hipotética nova sede en Santiago. En realidad, como creo que moitos o casi todo o mundo sabe, o examinador este galego estaba estaba ali no edificio de Fonseca hablado, non? Es decir, aquel local que logo incautou o goberno franquista e segue incautado, por certo, porque non, nunca foi liberado, segue no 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 CSIC, non? Incautado incautado polo goberno español nunca transferido, además, está ahí está aí, eh, roubado simplemente. O seminario está roubado. Ben, eh que fai? O interesante disto é que eh que a obra é dos anos 40. O seminario non existe. Nin ten trazas de poder existir na vida de de Gómez Román. Obviamente, é un señor maior que está na fase final da súa trayectoria vital e creativa e que e, o que fai é decir non, isto é proxecto para o Seminario de Estudos Galegos e, por si non queda claro pon a data do proxecto o proxecto é de 1947 é decir que está facendo eh reforzando esa idea, é dicir, que estamos e volvendo ao punto inicial. É dicir, como os espazos eh desa memoria teñen moitas eh posibilidades de lectura. Eh, pero sobre todo está ese sentido de vontade eh de de resistencia por un lado no momento crítico, digamos, os momentos máis de terror que que vimos na primeira parte, pero tamén esa vontade de construir e, de reconstruir un discurso que ten que ver con unhas fidelidades moi profundas que no caso deste, e vou acabar xa co, obra de, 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 de Gómez Román, que, vamos, eu son vigués e teño especial querencia por, por a figura de, de Gómez Román e polo que significou na nosa cidade tamén a súa presenza e, ademais, a presenza de, desde ese galeguismo integral ¿no? que tenía y de esas fidelidades profundas, eh, que es que, que, que algo que, que, que el galeguismo en ese momento intentó crear, ¿no? que esa transversalidad que se consiguió una transmisión de lo que eran los valores de nuestra cultura en los años republicanos y en el periodo de los años 20 y 30, que les intentaron mantener eh, trabajando para sectores sociales muy distintos y eh, desde perspectivas muy distintas. Entonces, esta obra, es decir... eh, me parece que compendia como pouca se alguén pode dicir a obra menos parecida a todo o que estamos aquí a falar de memoria pois non, para mí non porque compendia como poucas esta idea da memoria non? a memoria como un acto de resistencia a memoria eh, polo tanto como, como unha construcción tamén de discurso desde o cultural É dicir, porque ao final, no momento en que os seres humanos en situacións límite como os dos cárceres da inquisición ou dos campos de concentración están reclamando que non son figuren que non son bonecos, que non son obxetos, sino que son seres humanos, están reclamando, digamos, esa dignidade e aquí está reclamando a dignidade colectiva de algo destruído eh polas autoridades franquistas, que era algo para eles moi sentido, que é o Seminario de Estudos Galegos. É dicir, eh, o autor con este xesto, que é un xesto cargado de simbolismo, eh, reivindica a pervivencia dos ideais e eh, do galeguismo da preguerra, a memoria do proxecto cultural nacional, en definitiva, que me parece que tamén é unha memoria que está na represión eh, que nos reúne nestas xornadas. Moitas gracias. Continuar coa seguinte das palestras, dentro do que é arte relacionada coa memoria, pareceu-nos a caído ir máis alá das artes plásticas e facer unhas catas en diferentes disciplinas, o cine, o teatro, a banda deseñada, a literatura, e para iso acompáñanos hoxe Miguel Anxo Fernández, vou facer unha, unha breve introducción. Profesor de Comunicación Audiovisual na Facultade de Ciencias Sociais e de Comunicación de Pontevedra, historiador, crítico de cine e director artístico do Ourense Film Festival, e especialista en cinematografía en xeral, en cine galego e en cine feito en Galicia en particular. Como ensaísta, ten publicado libros sobre Carlos Velo, sobre Abel Otero, é pioneiro na organización de certames cine, cinematográficos en Galicia, nomeadamente no Carballiño, onde organizou as xornadas de cine e vídeo de Galicia Xociviga, que son un referente. Polo seu labor vinculado ao cinema, recibiu varios recoñecementos, entre eles por destacar un o premio da Cultura Galega de Creación Audiovisual da Xunta de Galicia. Na súa faceta literaria, Miguel Anxo dálle un papel protagonista ao detective Fran Soutelo hai 21 anos e sete novelas co que iniciaría a famosa saga policial e entre os premios recibidos están o García Barros pola novela Un nicho para Marilyn e o premio Blanco Amor por Blues para Moraima. Recentemente publicou A conxurada 7, no que fai un percorrido polo patrimonio histórico galego e en palabras túas dicías que se trata tamén de que os lectores se sintan atraídos por este importante aspecto do país que de alguna maneira empata coa obra gráfica de Conde Corval, buscando queiras. Se me escoita, sí? Agora sí, sí. Vale, perfectamente. E, sí. no, decía que, que claro, moitas grazas, non? Por esa presentación, eh, na parte que me toca, en canto a labores colectivos, sempre son xente de equipos, son importantes, non son as persoas, son os equipos. Bueno, temos 15 minutos para casi pilulas sobre eh, a relación do do cine coa memoria, non? Bueno, eu puxen estas dúas frases como introducción, porque me parecen significativas. Eu defendo a idea de que todo o cine é memoria, todo. Desde a película máis, é dizer, a xente que pode estar aquí agora mesmo neste, neste auditorio que recorden, por exemplo, as películas de Alfredo Alanda, o landismo dos anos 60, son memoria. É a memoria, é a memoria do país que era nese momento. Calquera película é memoria parto desa base, pero aquí vamos a mm, centrarnos noutro no aspecto. Mira, eh, ese fotograma corresponde a saída dos obreros da fábrica Lumière. Mulleres, todas mulleres. É dicir, cando Lumière eh, filman, fan esta primeira filmación para probar o seu aparello non son conscientes en absoluto de que estaban legando ao futuro unha serie de materiales son máis de mil filmacións das que non se conservan todas por desgraza, pero sí bastantes que están por estudiar desde, desde o punto de vista desde o punto de vista sobre todo sociolóxico este fotograma o se tería un valor extraordinario naquel momento non son conscientes, plantan a cámara, simplemente o filman, por certo, a parte que se conserva agora mesmo en Lyon, no Museu Lumière, é a única parte que se conserva do que era a antigua fábrica Lumière, é dicir, un cineasta, en este caso Bertrand Tavernier, que era o presidente da fundación, chegou a tempo de evitar que o tiraran. Isto foi no final dos anos 70. Bien, dou o salto, porque esta é a primeira película oficial, pois falamos de cine, non falamos de fotografía. E agora nos atopamos en Galicia. Nos atopamos con el Entierro del General Sánchez Bregua. Película filmada en 1897, en Suño, en 1899. A primeira película galega, oficialmente, a primeira película galega con cámara lumière que, nada máis, temola datada. Datada porque unha revista, revista gráfica de época sacou esa fotografía que é tamén de José Gil, Hill. José Gil perdón, José Seller, estaba no balcón da súa, do seu estudio, desde ali colocou unha cámara e tamén ao mesmo tempo sacou a foto. É curioso, porque isto é memoria, é memoria, desgraciadamente non conservamos esta película, serían cincuenta pico segundos, as películas no Mier duran menos de un minuto pola bobina, non polo tamaño que tiña a bobina. Por tanto, temos aquí un primer aspecto, ese señor que está paseando ca súa dona, ese hier, de orixe francés un estudio na Coruña que de alguna forma é o pioneiro de todo o que vai a ocurrir despois no país damos un salto e nos vamos a José Gil José Gil sí, José Gil xa era eh, digamos nos eh, este home era un adiantado ao seu tempo nestes días precisamente se está reivindicando a súa figura eh, aquí desde a Diputación de Pontevedra con unha iniciativa que, que vai un pouco en recuperar esta memoria Bien, este home fixo unha cantidad de filmacións extraordinarias das que se conservan moi poucas. Moi poucas. Unha delas, bodan Bueu. Bodan Bueu, que un encargo, como agora, se fan encargos para ir a gravar bodas. A José Gil, no ano 28, lle encargaron unha boda. Este material é memoria pura. A información que dá esta película extraordinaria, sobre todo, sobre os ambientes, sobre as construccións, sobre como vestía a xente, sobre os, os ritos religiosos, porque hai un momento na igrexa. é extraordinaria, unha película extraordinaria. Esta está na Fundación Masón. E este señor, José Gil, crea o noticiario de Galicia. Por que digo isto? Porque a memoria, eu entendo, vai moi ligada ao documental, a reportase e ao documental reportase, plantar a cámara, filmar, reportase, documental, filmar e logo manipular ou mover esas imaxes en función da idea ou do discurso que ti teñas, seu documental. Noticiario de Galicia do que non conservamos ningún número e que de alguma forma era un adiantado. Non estamos teóricamente no que chamamos memoria histórica porque asociámosla, un momento por, por tópico xa, non por un pouco por un lugar adquirido ao franquismo, pero non realmente a memoria ven de moito atrás. Bueno, a ver. E entón teño que dar un salto solo para a definición de documental, porque... Cando José Gil, cando Seyer, filman non son conscientes, non hai nese momento ainda categorizado, estipulado que é o documental. Vai ser, en este caso, John Grison, despois de ver a película Moana de Flaherty, a que diga, é un documental, que é un documental? Tomar a realidade cos seus protagonistas, sin máis, sin ficións, sin actores, eso é o documental. A definición máis simple do documental, esa é a máis sincera. Retrocedemos, en 1919, Bertov, os soviéticos, crea o cine Ojo, o mesmo, plantar a cámara e recoller a realidade. Claro que Bertov, como, digamos, pertencente ao cinema soviético, que é un cine moi ideoloxizado porque os soviéticos sabían que o cine era fundamental para a propaganda, para a difusión, sobre todo nunha población analfabeta, Berthold fai cine ojo, pero manipula tamén esas imaxes. Non tanto a mellor manipulala, sino onde coloca a cámara. Coloca a cámara onde ele quere colocala cunha función moi determinada. Isto é fundamental porque isto vai influir agora, e sigo, vai influir Bueno, é curioso porque os documentais de Bertó, o Quino Pravda, cando se estrean España na República, que foi un período extraordinario onde se pode ver todo o cinema soviético de unha liberdade absoluta, onde moitos dos cineastas españóis dos anos 40 e 50 aprenderon nos cineclubs da República, onde se podían ver estes materiais, desgraciadamente, a partir do... Dependendo dos lugares do 36, 37 xa non se poderon ver, obviamente, e, sobre todo, unha película satanizada por excelencia que foi a Corazalo Potenque. Esa xa foi unha película satanizada que, sen embargo, na época da República, entre o 31 e o 36, víase con frecuencia como todo o cinema soviético. Ben, aí, ese documental, sea, o sea, os noticiarios que no Pravda, que viña con regularidade, chamábase en España Verdad Cinematográfica. Eso tamén ten relación con memoria, verdá cinematográfica. É a verdá, obviamente a verdade que Bertot consideraba e vía, pero é verdad. E aí, por que digo todo isto? Porque nos damos o salto e para min o que é un fito para os historiadores, os historiadores creo que así o catalogaron nos anos 90, a escola documentalista ourensán. A escola documentalista ourensán forman a Carlos Velo, José Suárez, Antonio Román, Son tres cineastas, evidentemente, nun caso do Antonio Román, as antípodas ideolóxicas. Antonio Román foi, recórdese o primeiro cineasta o que chama Franco para escribir o guión de raza, e logo, por suposto, nos últimos de Filipinas. É, é dicir, Antonio Román foi, acabou sendo un cineasta do résime. Obviamente, Carlos Velo non, republicano, exiliado. José Suárez non, republicano, exiliado. Estes tres fixeron tres documentos. que sí son parte da memoria histórica do cinema galego. O primeiro, Galicia, Carlos Velo. Bien, ese dibuixo son de Castelao, aí, os títulos de crédito. Esta película, Carlos Velo, quiso facer un retrato do país, un retrato real do país do momento. E cal era o momento? Ano 35. Ainda estamos na República. Fala con Castelao, fala con Dieste, fala con Socas, fala con Balegai galeguistas naquel momento, comprometidos co país, vinculados a xeración nós, para facer unha película que fora un retrato real do país, os homes da terra e os homes do mar. Por desgraza, só conservamos os oito minutos, os oito minutos dos homes da terra. Non temos os minutos dos homes do mar, que apareceron nunha cinemateca soviética finais dos anos 90, pero nunha lata absolutamente desorganizados, rodados sobre todo por Buou, pola zona de Buou. Ben, Que ocorre? Que cando filma Carlos Velo no ano 35 está empezando a montar a película sorde o que se chamou alzamiento nacional. Entón, el fuse de Madrid. Fuse de Madrid para Segovia. Quedase eh, en Madrid, Fernando Mantilla, o seu produtor, remontando, montando a película. Carlos Velo deixou unha primeira versión, pero Mantilla púsolle a postproducción e púsolle, sobre todo, un off, un sonido en off que é republicano. Absolutamente republicano, que non quere dicir nada, non isto non quea un reproche, senón que ese non era o of que tiña previsto Carlos Velo. O off de Carlos Velo, que nos lo contou a nos no Carballiño na 85, era un off moi reivindicativo de país. É dicir, dos trazos singulares das singularidades deste país. O que fixo Mantilla, que lógicamente non conocía Galicia como conocía Velo, foi darlle un, digamos, un aspecto reivindicativo tal, que queda ben na película pero non era o que Carlos Velo quería esta película que tivo un premio en París non xurado ademais na exposición internacional no ano 36 un xurado que presidía Buñuel a película levou o premio en Galicia conservamos como digo oito minutos na fundación os temos a moi bueno, moita querencia porque aún confiamos, ainda confiamos que en algún día algún, recuperemos a metrase completa. Temos Antonio Román. Antonio Román ten a mesma formación que Carlos Vela, a mesma afirmación cinematográfica. Foron amigos na infancia Ourensán. Tiña a mesma formación, é dicir, formáronse mirando cinema republicano nos cineclubes de Madrid. E entón, eh, empápase tamén do documentalismo, só que el quedase coas ideas de, Francia, eh, de Franco, non se queda coa República, pero filma un documental dun gran valor antropolóxico, El hombre y el carro, 1940, que se conserva íntegro. Este documental, logo no ano, 1980, Eloy Lozano fixo unha remontase co permiso de Román e lle puso voz en off galega, con voz do propio Socas, que foi o asesor da Rodas, Bueno, un documental extraordinario, Memoria pura. Quedanos por último, mariñeiros. Por desgraza, mariñeiro desaparecida. Este, digamos, o noso, vamos a chamar así, non sei se si o Santo Grial, o que busco o cinema galego, ou non sei, o que todo mundo andamos a ver, se si algún día atopamos esta solla, porque sabemos que é unha solla. Mariñeiros rodou unha, empezou a rodar por, la, por a zona de Bueu, pero logo exiliou unha e rematou na en Uruguai. Unha pena. Sabemos, hai fotos. As fotos son o estilo. Supoñemos como era o estilo de Suárez ao colocar a cámara. As fotografías de Suárez teñen unha personalidade extraordinaria, son memoria, só que memoria fotográfica. Dou un salto, pasamos á Guerra Civil Española. Bueno, na Guerra Civil Española todos os bandos tuveron os seus equipos de camarógrafos. Todos os franquistas tiñan os seus equipos, os republicanos tiñan os seus. O que ocorre que os republicanos, coas velladas internacionais, estaban moito máis cualificados, digamos, para facer produtos dunha certa calidade. Moitos destes materiales os conserva a Filmoteca Española, se poden consultar, e son materiales de propaganda. Obviamente, nadie vaya buscando aquí propaganda. Evidentemente, son imases manipuladas ao servicio dunha idea, evidentemente, as que defendían ambos bandos. Non Pero hai unha película concreta que destaca que L'Espoir, no título francés original, que é Serra de Teruel, en 1939, dirixida por André Malraux, coa colaboración do ruso, en este caso, xa aí, Boris Pekiné, que foi, ademais, digamos, o, o, o guión, o guionista profesional, Malraux non o era. Isto eh, recrea un episodio real de Malraux durante a República, durante, durante as brigadas internacionales, era aviador, e entón recrea, por iso digo, é reconstrucción dun feito real, pero unha reconstrucción no tempo real, é dicir, no momento en que está ocorrendo a Guerra Civil, traen as cámaras e recrean un feito que acababa de ocorrer hai moi pouco tempo. Esta é unha película magnífica que, de alguna forma, simboliza, digamos, o cinema da Guerra Civil, porque no bando nacional, para entendernos, non hai nada aproveitable. Evidentemente, o rematar ao rematar a Guerra Civil no ano 40 empezas a facer pois, sei novedad en el Alcázar, a Jarca, películas todas propagandistas que, en algún caso, utilizan material de arquivo rodado durante a Guerra Civil. Na Segunda Guerra Mundial, este é importante tamén, o poño aquí, porque hai, este hai que verlo tamén, temo que ver todo nun contexto, porque o, o cinema galego non existiu para os historiadores do cine español ata moi, moi avanzada a democracia, É dicir, ata finais dos anos 80, 70, cando a Universidade, a principio dos 80, cando a Universidade de Santiago co profesor Ángel Irgueso, catedrático agora xubilado, empezou a promover a investigación vale, sobre o pasado histórico do cinema galego e descubrimos infinidade de cousas. Entre outras cousas, descubrimos que durante unhos meses fomos oficialmente a comunidade onde naceu o cinema. É dicir, esa película que pasei en entierro de general Sánchez Bregua adiantouse un ano a película de salida, de la misa, de la misa del Pilar de Zaragoza, os irmáns Jimeno e o Résime, e logo despois a propia Academia Española empeñouse en seguir reivindicando esa película como a orixe do cine español. Cando, nese momento, cando eles o queren reivindicar, éramos nós. Ocorre que os historiadores, seguiron investigando, a logo aparecieron outras, incluso anteriores a Sánchez Regua. Bien, ponho isto en contexto, porque aquí non ocorreu nada, é certo, non ocorreu nada. Teño que dicir, por exemplo, que Isaac Fraga, o exibidor, neste caso, mmm, exibidor era do Carballiño, pero foi o que levantou o imperio todo unha especie de emporio, de salas de exibición, tiñe equipos, sí, tiña equipos rodando imases da guerra a favor do franquismo. Obviamente, Fraga foi un franquista tamén convencido. Non deseo, isto xa vou a pasar un pouco rápido sobre ele, porque creo que non nos vai dar tempo a Alemania de Hitler. Aí temos a Riefenstahl, que foi a cineasta de Hitler, esa película, El triunfo da voluntad, e que realmente ainda que ela despois nas súas memorias quiso refugar da súa relación con Goebbels, con Hitler, a película é eh, é nazismo puro, non? Aí está en esencia a ideoloxía nazi. Claro que os, o, o bando aliado non se quedou atrás. O Departamento de Estado, en colaboración con Hollywood, mandou os mellores directores naquel momento, xa con Oscars, John Ford, Frank Capra, John Huston, Marshall, a rodar tamén no frente, tanto na Guerra de Europa como na fronte do Pacífico. Que ocorre que eses materiales eran tan cruz, eran tan violentos, que o Departamento de Estado, lógicamente o Ministerio, neste caso, que entendían da guerra, preferiron arquivalos e non se poderon ver hasta hai moi poucos anos. Entre outras cousas, porque de exhibirse nos cines, como eles pretendían en Estados Unidos, pois desmoralizaría totalmente as tropas e as súas familias. Ben, Pisa vou rematando. A Galiza nos anos 70 por quedarme dentro do franquismo. A Galiza nos anos 70 hai unha eclosión unha eclosión extraordinaria de de filmacións en super 8 milímetros, en 16 milímetros, equipos aficionados que van percorrendo o país e eh, collendo imaxes, non ficcións, imaxes que si que si da ría, que si imaxes da pesca, que si das conserveiras, que si do, do campo, que si de de industrias, é dicir todo iso foise facendo. Tamén se fixo na Galicia, digamos, da... Do, do, bueno, do franquismo é dicir, algúns documentais de tipo propagandístico, se fixeron algúns, algúns están por aí recuperados, que son tamén memoria, non memoria industrial se utilizan moito para documentais porque son moi interesantes, pero hai, sobre todo dous, dous documentais e un documentalista que foi o valenciano Llorenz Soler fallecido hai relativamente pouco donde eh, filma aquí o Monte Enoso e tamén a autopista unha raballada nos aterras. Son dous documentais míticos de combate e reivindicativos, obviamente nunha dirección clarísima, no caso do Monte Enoso reivindicando os comunais e no caso da autopista que hoxe nos provoca un pouco de risa porque realmente os somos todos os que beneficiamos da autopista, pero daquela evidentemente había aí unha concienciación Eh, bueno, pois eso, non? Eh, non? Non vou recordar agora, pero moitos de, de, de vos os recordaredes tele de, de fresca esa época. Bien, estas, estes documentais se viron por todas as asociacións culturais deste país, o movimento de base ou a ocasión de proxectálas. Despois, a nivel nacionalista, non nos recollo aí, por exemplo, un cineasta tristemente falecido, Carlos Varela Veiga, vinculado naquel... Bueno, na, sería o actual BNH, eh, filmaba moito material coa súa superoito tamén de carácter reivindicativo, político, é dicir, houve aí, mm, digamos, unha fervenza moi interesante e materiais que, afortunadamente, afortunadamente, pois, bueno, os conservamos. Podemos conserválos, están, están de alguna maneira, nos, nos fondos do CGAE, e incluso en fondos privados. E falo xa para rematar do presente. No presente, mm, eh, un pouco virnos para cá, o documental mm, sigue existindo. O caso máis concreto que temos aquí na sala, Xavier Villaverde, María Casares, a mujer que vivió mil vidas, que me parece que neste momento, bueno, aparte de ser un documental extraordinario, o último gran exemplo do que se pode facer co documental, co formato documental do rescate de memoria histórica. É dicir, Neste caso, Xavier, como supoño que xa o comentaría, pois traballou con materiais de arquivo, con materiais históricos, materiais, incluso, algunhas imases de Galicia que el tivo que, eh, digamos, restituir, rehabilitar esas imases porque estaban en bastante mal estado. O documental é un formato neste momento agradecido para o audiovisual galego porque é un formato económico, barato, accesible, fanse cousas, evidentemente non podemos entrar a xulgar a calidade se son bos ou son malos. Vamos a xulgar só o seu intereses, porque evidentemente hai documentais moi precarios, non unha certa precariedade formal que realmente convidan a, a botante para atrás, pero sí moi interesantes polo que intentan contar. E nese formato, neste momento tanto documental, todo o que é memoria está afortunadamente en Vicencia. Só que agora é a variante de non ficción. Isto que se fala moito agora da non ficción, que introduce moitas veces elementos reconstruídos, elementos de reconstrucción, ou mellor algún actor ou algún conductor que vai levándonos, é dicir, permite, permite incluso a experimentación, no, no, a sombra, digamos, o aveiro do novo cinema galego estánse a facer tamén moita experimentación no caso, co no caso documental e, por suposto, xa o papel que está a xogar a televisión de Galicia, Eso sí, teñan sempre en conta unha cousa, unha cousa é falar de documental e outra cousa é falar de reportaxe. Non é o mesmo. Non é o mesmo ir con unha cámara de informativos a cubrir un incendio que, evidentemente, facer un documental sobre a problemática dos incendios. É dicir, iso é, é un pouco unha panorámica que quixen facer aquí o tempo que tiña marcado era escaso, pero espero que sirva. Sobre todo, e, e remarco, o aporte fundamental desta chamada Escola Documentalista Orensán, que foi o que non poido ser o documental español por causa do franquismo. É dicir, si non chega a ocorrer, bueno, isto é do sempre, non, non chega a ocorrer, non chegamos a pasar por esa longa noite de pedra que foi o franquismo, estes tres documentalistas terían levantado o documental español, terían sobresaído. De feito, as críticas da época falan de que os documentais de Carlos Velo, E do seu colaborador e produtor Fernando Mantilla foron os mellores documentais da República. Mutas gracias. En tempo En tempo. Perfecto.